A campaña de tráfico na provincia de Pontevedra saldouse este verán con 8 falecidos, 5 máis que no ano 2019. Suyo foi o mes máis crítico con 6 vítimas mortais nas carreteiras. Por la titularidad de las vías podemos afirmar que 5 han sido en carreteras autonómicas, 2 en caminos vecinales y 1 en vías provinciales. Comparando os datos da provincia co resto de Galicia, Pontevedra rexistrou o 50% dos falecementos en carreteira de toda a nosa comunidade. A meirande parte dos accidentes producíronse por unha colisión frontal. A velocidade inadecuada segue a ser un dos factores principais destes sucesos. La mitad de los fallecidos son usuarios vulnerables, es decir, un peatón, un conductor de ciclomotor y 2 conductores de motos. A subdelegada do Goberno fixo tamén balance esta mañá dos datos globais no que vai de ano. Entre o 1 de xaneiro e o 3 de setembro, o número de falecidos nas estradas provinciais descendeu nun 32%, a lo que se debe en gran medida ao estado de alarma. Para la estadística anual, el 2020 ha sido en la provincia un buen año en cuanto a accidentes con víctimas en las carreteras provinciales. Durante os meses de confinamento, as vítimas mortais nas estradas de Pontevedra reducíronse nun 83%, pasando de 11 falecidos en 2019 a 3 neste ano. Iso si, unha vez rematado o estado de alarma, os datos disparáronse e as vítimas mortais creceron nun 300% nos últimos 2 meses.